traballo. Hai que traballar un pouco, empezar a mañán con bon pé. Sí, hai clientes á primeira hora. Hai clientes de primeira hora, de última, en todos os momentos é boa hora para ter clientes. Eu vexo que estás a mirar aí uns coellos, non? Hai que mirar algo de todo. Que lle mirarías a este coello para leválo para a casa? Home, Que che valera? para a casa, levaría para a cuadra. Tes uns capóns aí que isto meten en vexa, É o que hai. E aquí que vendes? Contanos, tes aquí todo tradicional, non? O queixos, vendo bacalao, vendo chorizos, touciño, para facer uns liscos agora pola mañán tamén estaría ben. Pasa que vides sin sartén, sino... Onde xa poden escoitar que hai un barullo inmenso e os tratantes están a falar entre eles para chegar a algún acordo para comprar lotes dun do outro ou como vai isto? Sí, intentamos chegar aos acordos. Estou mirando de venderlle a este señor un ternero. Gustalle aquel, estou mirando de venderlle, a ver se chegamos a un acordo. O que pasa que o que compra sempre dá pouco e o que vende sempre lle parece pouco tamén. Pídeme 300, teme que pedir menos, senón así non facemos ningún trato. Eu que sei, el parecelle moito, a min pareceme un precio razonable. Ala veña, douche dou 90, queres? Non che dou máis. Bueno, pero non é cousa deso, por 10 euros vas deixar de comprarme. E non se chega a acordo ou si? Sí, ao final chegamos a acordos. Eu volve, pero se pudera eu deixáballo, pero non podo. Dou máis, Pero non podo, se non deixaba. Ala, por veña, está comprado. Sempre se vai chegando a acordos. Tes aí separando xa un xato de aquí desta xaula para outra. Eso que foi unha venta xa ou non? Sí, dous xatos de color que se venderon, sí. E xa os levaron para outra xaula. Cantos vendemos hoxe aquí xa neste mercado, nesta feira? Igual vendín 60 ou 70 animales, aproximado. E aquí, cantos xatos podemos ter aquí en total entre todos os gandeiros? Mais ou menos, é unha cifra, porque eu estou vendo aquí cantidade de cabezas. Sí, sobre 700 hai unha semana con outra, máis ou menos. Canto tempo ten que pasar para que un xato destes xa este para a venda? Sobre 8 meses. 8 mesiños. 8 meses, máis ou menos. Neste mercado de Castro temos feirantes que veñen a comprar e feirantes que veñen a vender. Aquí neste caso estamos con Isidoro, que é un feirante que cruzamos fronteiras, asturiano, non Isidoro? Sí, la verdad es que sí, vengo hace 30 o 31 años que vengo aquí y bueno, de momento aquí nos mantenemos mientras podamos aguantar. Ao redor de cantas cabezas nos levamos hoxe de aquí para Asturias? Más o menos 180, 200, más o menos, unas semanas puede haber un poco más. E non somente tratos entre feirantes se fan nesta feira de Castroribeira de Lea, senón tamén temos xente particular. Usted a que ven aquí a este mercado? A buscar unha becerra para rimarlle a unha vaca, porque pariu e fracasou o crío. Entonces estamos a buscar un fillo adotivo, non? Por decirlo de alguna forma. Fillo adotivo. Pero resulta que seña teixo, dos pintos non os quero. E por que non quero os pintos? Porque eu teño todo de raza rubia galega. Hoxe só hai unha, aquela nada máis. Pero sin embargo non me vale. E logo? Porque é moi corta e moi cachas. E pa mamá ten que ser de outra maneira. Creo que teño un pouco de fame aquí estes, mira pa aquí. Que me como o micro. Sí, pero bueno, despois hai que darlles de mamar, Un pouquinho máis tarde damosles unha toma. Dámosles normalmente suero, un rehidratante, para que non teñan problema para o viaxe. E dáselles algo, porque claro, desde ayer, pois agora van viaxar, entonces hai que darlles algo. É o comedor, onde o teñen? Pois hai unhas mamonas que estarán por aí na alguna xaula. Unhas mamonas que hai azules, poñense aquí na xaula e venselles dá leite, venselles dá suero.
Amigo, ti que? Ti non comes, deixaronte sin sitio, Mira, aquí tes un. Vente para cá, ó. E logo non dan co teto. Algún sí, outro non. Aquí temos un sitio. Aí valo guiando, non? Sí. Normalmente traballoso é moi bonito, non é? Pero cada un ten o que se dedica. Nos eliximos esa carreira, é como que elixe pois a carreira de maestro, ou cada un ten a súa carreira. Está bo o polvo, entón. Riquísimo en su punto. O polvo non sei, o pulpo sí. Para mí está no seu punto. Buenísimo. Mellor non pode estar. Véxote que estás aí a publicar no Facebook unha foto do polvo, a feira. Sí, hai que dar un pouco de envidia. Pilleite. Coruña. Aurora é outra das coach que tivemos a tempada pasada en Feirantes, que a temos aquí atarefadísima cortando polvo. Aurora, boas. Moi boas. Temos aí super atarefadas. Claro, estamos en plena hora de comida. A faena toda. Hasta ahora foi pouquiña xente, pero ahora xa empeza a vir. Os da primeira mesa. Aquí non paran de cortar pulpo, mira. Mira para aquí que esta muller teño aquí ao lado non para. Ti quen és? Eu son Cristina. É Cristina quen é? Que é A filla de filla da Aurora? jefa. Bueno, unha das fillas, porque non dixemos que a Aurora ten aquí as axudantes que son todas fillas. Todas. Cantas irmás sodes? A ver. 3. As 3 irmás e as 3 polveiras. Polveiras. Bueno, isto é unha tradición familiar, non? Sí. Bueno, veña, que esta muller queres ir xa a traballar. Primeira vez que veño a esta feira, vos sodes xa dos que repiten ou non? Sí. A cada momento. E vos sodes dos que veñen todos os mércores por esta feira ou non? Non, vimos algún, pero non, sempre non. Vimos moi a menudo. Non todos os miércoles seguidos, pero moi a menudo, porque é un sitio que é enxebre, gusta así no medio da xente. Si ti me dis que está boa, eu vou a pedir unha como a túa. Vamos a probar unha talladiña de polvo para ver que tal está e a ver se o pedimos. A ver, vamos a ver. Cal me recomendas ti? Con máis pimentón ou con menos? Máis pimentón. Todo máis? E non me picará moito? A mí gosta que pica moito. Sí? Ui. Bueno, Feirantes, esta vai por vos. Está boísimo. Bo proveito, vou a pedir a miña. Unha de polvo, por favor.